Foron moitas tamén as persoas que se achegaron esta pasada fin de semana a Noia, especialmente os amantes das dúas rodas. A ocasión ben o merecía cunha nova edición da concentración moteira organizada pola Asociación Mototurística Ría de Noia, en colaboración co Concello. Durante os 3 días nos que se prolongou a concentración foron moitas as actividades programadas, con diversas rutas pola comarca, degustacións gastronómicas ou exhibicións, como as realizadas por Cuadrado Stun, nas noites do venres e do sábado. Pero se por algo destaca esta concentración é polo bo ambiente e o espírito de camaradería que hai entre todos os participantes. O éxito da iniciativa dáse cabe máis folgos á organización, que xa traballa para superar o nivel desta na vindeira edición.